A corrupción gobernamental non se materializa só nos grandes casos mediáticos, senón que é precisamente nos máis invisíveis que se apresenta con maior gravidade. É o caso da residencia de maiores Valle Inclán de Vilanova de Arousa, onde a xerencia se propuxo liquidar toda a oposición, até o ponto de cesar todas as sindicalistas do Comité de Empresa e traballadoras filiadas, somando 39 despedimentos. E todo durante unha campaña de auténtico terrorismo patronal, con intimidacións e ameazas a calquera discrepante. Bueno, porque si nos sacaba o comité de empresa do medio, él podía facer todo o que lle daba a gana. E o foi que fixo cargarse o comité de empresa enteiro, despide uno, entonces el ahora fallo que lle dá a gana. Ahora mismo na residencia non hai comité de empresa. Fixo unha reunión outro día no que lle dixo que non había pagas extras, nin había vacacións a partir de agora. Por lo tanto, e que iba a facer un ERE. E que iba a facer un ERE. Está facendo o que lle dá a gana. Despois de 15 sentenzas de nulidade, só é explicável que a situación continúe mercé a completa connivencia da Xunta de Galiza, principal financiadora do centro. É por iso que as despedidas intensifican os contactos de cara a conseguiren unha entrevista coa conselleira de Traballo, que até o momento só lles deu as costas. A empresa está en concurso de acreedores, ten un convenio coa Xunta de 1,5 millóns de euros para a xestión do seriátrico. Este señor montou outra empresa e a Xunta está lle permitindo ao administrador concursal que lle pase os cartos a esta nova empresa. Entón, por eso vimos ao xeador Esteuris, porque este señor nos prometeu fai 4 meses que nos iba a recibir, que nos iba a xestionar a reunión coa conselleira e aínda estamos esperando por él. Agora, o empresario pretende liquidar a empresa para dificultar as readmisións, desviando fondos públicos a outras en autorización administrativa para prestar o servizo da residencia de maiores. E máis unha vez, a Xunta fai que non se entera. Nos vamos a luchar hasta o final, hasta o final. Levamos moitos anos ali, luchando con esa empresa, apoyando sempre cando foi mal e vamos a seguir ahora, luchando polos nosos dereitos e polos nosos postos de traballo, hasta o final.